mismo grito, un mismo lema, no es abuso, es violencia. Que dicen, se ha juzgado a ella, a la víctima. Defender y no las reglas del juego que todos hemos aceptado. A violación é o conxunto de crenzas que dan cobertura á violación e desprazan a responsabilidade do violador á persoa violada, cuestionándoa e estigmatizándoa. A cinematografía representou esplendorosamente unha serie de mitos. Imos destacar tres. O mito vampírico fai referencia á consideración de que toda violación é consentida, porque toda muller desexa secretamente ser violada. Afírmase que é imposible violar a unha muller que se resiste, e que se non se resiste non é unha violación. Así enténdese que cando di non, quere en realidade dicir sí. Son moitas as representacións ambiguas que o concretan, pero quizás sexa esta a máis emblemática. A historia do cinema está chea de relatos nos que as mulleres reaccionan compracidas ante a violación, e de relatos nos que continúan mantendo unha relación afectiva co seu violador. O seguinte mito chamaremos o mito da calella escura, que se sintetiza na imaxe dunha muller que camiña de noite soa por unha rúa pouco transitada, vestida cunha minisaia e drogada. Imaginemos que esta muller sofre efectivamente violencia e preguntémonos que acontecería. O acontecemento violento a castigar sería substituído polo que se consideran as súas condicións de posibilidade. A persoa violenta a castigar sería substituída pola transgresión da persoa violentada. Neste exercicio, a responsabilidade sobre a violencia desprázase. Ela provocou una. O uso recorrente na cinematografía do mito da calella escura converteu-no nun resorte narrativo capaz de ser subvertido para sorpresa das espectadoras e espectadores. O mito expresa o consenso que existe sobre como as mulleres, a que horas, con que compañía, por onde, con que vestimenta e baixo que efectos deben vivir. En última instancia, o que di é que para estar seguras, as mulleres deben estar na casa. Be seated, please. Por último, o mito da acusación falsa. As mulleres denuncian falsamente aos homes porque están tolas ou foron rexeitadas. A cinematografía serviuse tamén deste mito de maneira sutil. Fíxense nesta película. Foi a primeira en tratar un proceso xudicial logo da agresión. Na película non se nos amosa a violación ata que sube o estrado a testemunha, unha autoridade masculina. A cinematografía tería convertido a violación nun elemento narrativo funcional. Como excusa, simple motor de acción masculina para salvala ou vingala. Como recurso cómico. Ou como castigo, tanto para a personaxe agredida como para as demais mulleres da trama. Aquí, a personaxe de Emmy, interpretada por Susan George, leva o suxeitador por primeira vez despois de que a violen. Berman deixou llover. É un correctivo para Karin. Nestas historias realizas unha definición moi específica do violador e da violada. O violador transitará desde a besta negra dos inicios ao paleto do rural. Por isto, moitas das películas comezan cunha viaxe das personaxes ao rural, concibido como un lugar incivilizado. Trátase da construción do monstro, alonxado do home branco, occidental, burgués e heterosexual que aparece nas películas como salvador ou vingador.
Pregúntome se terá isto algo que ver co feito de que hoxe se sinale con tanto énfase á pornografía, no sentido de que permite alonxar da cultura da violación ás cinematografías máis consagradas. As narrativas modernas e as posmodernas traerán a figura do psicópata. O violador convértese nun monstro excepcional, non un producto da sociedade na que se cría. Ninguén é responsable. A cinematografía tería construído tamén un imaginario arredor das víctimas potenciais de violación. Nos inicios e no clasicismo, este imaginario era unha muller branca e virxe, porque se sentía que con esta caracterización o desacougo de espectadoras e espectadores sería maior. Co paso do tempo, este imaginario transformaríase. Pero se hai unha constante que atravese a maioría destas personaxes na historia do cinema é que as mulleres violadas son mulleres normativas. O que nos din aquí é que só as mulleres desexábeis para o heteropatriarcado son potencialmente violables ou de feito violadas. Isto, evidentemente, é mentira. Nos inicios da cinematografía, a representación da violación suxeríase, non se mostraba. Despois, a modernidade perdeu o pudor. A violación fíxose máis explícita e nos escandalizamos. Os encadres pecháronse, erotizando a agresión. Por outro lado, a comezos da década de 1970, a industria cinematográfica debía reaccionar e asimilar os discursos da rúa. Aparecían as películas de violación e vinganza con audiencias principalmente masculinas. As películas fusionan a figura da víctima coa figura atentón masculina da vingadora. No proceso de transformación de víctima a vingadora, as personaxes erotízanse. Popularízase o recurso narrativo de anticipación erótica, na que a muller consigue asasinar baixo unha falsa promesa sexual. O máis parecido a unha experiencia real de violación nestas películas é que en todas elas o Estado está ausente. A cinematografía nunca conta o proceso de recuperación e sanación das mulleres. Just singing in the rain. Pretty well, little brother. Pretty well. A posmodernidade cinematográfica vai ser a era da espectacularización da violación. Neste novo paradigma, o cinema non renuncia á mecánica do desexo escópico heteropatriarcal. E todas e todos miramos. Non importa a pretensión que teñan as imaxes, todas elas contribuíron a definir no imaxinario colectivo o que era unha violación. Sí, todas as películas que aquí aparecen están dirixidas por homes. As feministas tamén rodaron películas e mostraron algo que durante toda a historia da violación no cinema nunca se mostrara. As directoras dixeron que querían facer unha película de guerra.